Que tal, hoxe no preguntou e falar da carreira pedestre que organiza esta casa o Grupo Correo Gallego e que xa se está chegando. Celebrarase o día 26, o domingo 26 deste mes e imos falar dun detalle curioso que vai haber nesta carreira e imos deixar que non conte o noso convidado que é o director de Obiut, unha empresa que se dedica A ideas sobre o territorio que ten preparado un mapa para que os participantes na carreira poidan preparala dunha forma diferente, temos aquí a David Ernesto Sánchez, benvido, bueno, moi boas. Vale, bueno, que tal, boas tardes. Boas David, tardes. que eres santiagues, non de Santiago, de, sí, de nacemento, sí. Co cala carreira pedestre, é eh, xa un Sí, conocida de... Acontecimiento. acontecimiento de todavía, desde que eres pequeño hasta, hasta ahora intentas, intentas disfrutarlas. Pues cuéntanos, antes de nada, qué ObiUT, esta empresa que te montaches, que te diriges. Sí, ObiUT es una, una empresa que nace hace nace casi tres años, y que nos dedicamos a todo, a todo tema relacionado co territorio, con territorio, canales espacial, e, implementando aplicaciones tanto, tanto para web como, como para móvil. eh, que permiten pues, a visualización de datos. ¿no? Eh, o que pretendemos é que todos os cidadáns teñan acceso a toda a información que se xa, que sexa eh, susceptible de ser, de ser localizable, eh, sempre cando teñe evidentemente un certo un centro de interés, interés social. Entón, facemos visores eh, pues, de tipos locales para temas de castros ou temas, o temas de petrolíferos, visores un pouco máis amplios, como poden ser de infraestructuras energéticas ou de infraestructuras viarias, en este caso un pouco máis concreto como é o visor, o visor da carreira pedestre. Eh, bueno, pues sobre ese visor imos falar, hai que dicir Que, que David Eh, xeógrafo, non é que de repente un día dixera vou facer mapas, non? Non, non, está claro, si. Sí. E eh, como, se, como se te ocorreu a idea de montar esta empresa e empezar a facer este tipo bueno, de traballo? eh, a vocación de xeógrafo, unha vez empezas a carreira, pois pues, vai, na, vai, vai aparecendo pouco a pouco, e logo eh, a maneira de ir buscando, de ir buscando saídas, saídas profesionais, eh, e de, de, ir, innovando con respecto, con respecto a tecnoloxía que vai, que vai aparecendo, pois, pues, bueno, facilita bastante, bastante este tipo de proxectos. Entón, unha cousa levou a outra, xuntamos eh, a idea de tecnoloxía innovadora con un pouco, con pouco de información, de información territorial e información espacial, entón, bueno, nos pusemos en marcha para intentar realizar este tipo de proxectos. Bueno, pois pues nesta carreira pedestre xa na anterior edición houbo este visor, pero quizáis se dé a coñecer máis nesta edición que é a número 37, un visor, un webmap, que contanos en que consiste e como pode acceder eh, a persoa que vai a participar na carreira a este visor e que, que lle vai a proporcionar. Eh, bueno, basicamente, o, é, o Visor Web é unha, é unha aplicación web que se ten acceso a través da, a través da url pedestre.obiot.org eh, que o que nos permite ver dunha maneira un pouco máis sinxela e máis, é máis áxil eh, o recorrido da carreira pedestre eh nos permite visualizar tanto que sería o recorrido polos pues, escolares como o recorrido o recorrido dos adultos e eh, visualizalo sobre, sobre un sobre mapas mapa base que nos permiten unha mellor localización, non? Eh o que se pretende é que é que os participantes da carreira, non, son participantes da carreira, son todos santiagueses, mm. pois teñan unha unha mellor unha unha mellor facilidade pois para para ver a carreira, para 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 participar dela e para e para preparar ese ese día. Non sei é unha elaboración <laughs> desse mapa porque hai unhas obras por algúns puntos da, da cidade, Bien, sí. este ano o percorrido é un pouco diferente porque houve que facer algunha variación por mor destes de traballos, non sei se como vos afectou a hora de elaborar ese... Sí, bueno, o, o, eh, o proceso todos os anos o mesmo, non? hai un primer proceso cartográfico que, que é o traballo de SIX, de Sistema de Información Geográfica, no que somos expertos, entón, sí. eh, a partir de aí, digitalizamos a cartografía e eh, eh, verificamos eh, con traballo de campo, con GPS, con traballo, con e, eh, con, eh, con aplicacións móviles, verificamos con o recorrido sexa, sexa correcto. Non? Entón, o ano pasado xa tiñamos eh, eh, a casuística da Rúa de San Pedro, que tamén estaba pechada e cambiar o trazado, este ano volvou a abrir a Rúa de San Pedro, pero cerra a zona de Basquiños, entón, bueno, sí, te, houve que cambiar e modificar e modificar eses datos, pero, bueno, co traballo, co traballo de campo que se fai, pois pues, podense conseguir eh, co dato sea o máis, o máis, o máis, o máis real posible. Non? Entón, a través da web, unha persoa pode entrar nese visor e que, que, que se vai encontrar? Que datos aporta o Se vai o encontrar primeiro eh, eh, o motor xográfico do, do, da, eh, da aplicación que permite ver, o que comentábamos, as rutas tanto escolares como de adultos sobre uns mapas de Google, os mapas que nos ofrece Google que son eh, o mapa de satélite, o mapa de rúas, é un mapa híbrido unha mezcla entre, entre, satélite e rúas e un mapa físico. Entón, a partir dai, o usuario pois, pode xogar co tipo de mapa que quede ver e que deixese, que deixese ver. E logo, a maiores, implementamos unha serie de ferramentas bastante útiles este ano, eh, destinadas tamén aos, aos usuarios os usuarios da pedestre, eh, que, por un lado, é un visor 3D, 3D do relieve, poden ver eh, eh, o relieve de Santiago eh, en 3D, xogar con el, ampliálo, facer zoom, movelo, eh, que, cando piquen en un punto, saber a altura no que están. Eso permite que unha persona que queira facer a carreira pues, pois, poda ter eh, pois, altura en, en función, en función do, do, do camiño que vai percorrendo. E logo a maiores, tamén este ano fixemos unha, unha calculadora de ritmos. Xa o ano pasado, este ano tamén, estivemos pensando de que maneira axudar a xente non somente a ver a carreira, senón a, a poder, a poder eh, eh, organizar o tempo, o tempo para a carreira. Entón, a calculadora esta permite, eh, ten unha idea aproximada do tempo que te vai levar a carreira, dar un dato pois, do ritmo que tens que levar, eh, do, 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 eh, da velocidade. ¿no? Este tipo de datos que, bueno, eu creo que son, que son bastante útiles. E logo a maiores permite tamén a descarga da de información para, pues, para, para un ordenador se queres ter, para un, para un dispositivo móvil, porque, bueno, dentro do de de que entendemos é que toda a información que temos ten que estar disponible, a xente pode, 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 pode descargarla. Pois é xa que a xente pode ir preparadísima para esta carreira con <laughs> sí, tanta sí. Bueno, de despo, información. despois a preparación física se cousa de cada <laughs> unha. <laughs> Pero sí, sí. Pero esa, esa, idea, ten... Esa idea, sí. Non sei eu se hai que ser moi experto nestas cousas ou calquera persoa con clicar e adentrarse un pouco na, na páxina poden enterarse, igual eh, sí, no, que, que ser un pouco no, listillo. No, no, cosas. en principio non é eu creo que casi todos agora estamos acostumbrados a ver, acostumbrados a ver algún tipo, algún tipo de mapa na internet, que entramos e eh, que sobre todo con Google que nos ofrece, uh -huh. que nos ofrece bastantes bastantes variacións, no? En este caso é o mesmo, entrar simplemente no en que decimos pedeste.org e a partir de aí pois pues, poder xogar eh, xogar eh, xogar co mapa, zoom mais, zoom menos, ver as capas, ver o que o que nos interese, no? non, non, non hace falta moita, moita, moita complicación. Dicíamos que hai que entrar na, na web para ver este visor de, de un ordenador, non sei tamén se está disponible para... se hai algunha aplicación para teléfonos móviles ou... Eh, sí, bueno, esta, esa, esa foi outra, outra, mellora que fixemos con respecto, con respecto ao, eh, ano, ao ano anterior. O ano anterior podías entrar, pero si sí, é certo que xogar, xogar dentro do móvil era bastante, bastante complicado. Este ano o que fixemos foi implementada para móvil. Temos implementada uh -huh. eh, o visor para móvil, se ti entras dentro do teu smartphone ou desde o móvil nun... Eh, nun, na, bueno, no que o, o URL pedestre.org e eh, xa está habilitado para que o vexes dentro do smartphone. E a maiores no móvil engadimos outra opción que é un, un geolocalizador co GPS do móvil, todo tipo de saber onde estás na posición do mapa, intentar seguir un pouco un pouco a ruta. Ainda así, nos, que, nos parecía que quedaba un pouco floxo ese campo, por eso en colaboración con outra empresa, con outra empresa entreguesa, eh, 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 Futurai, estamos estamos a punto de sacar unha, unha aplicación propia propia da Pedestre, que esperemos que esta semana, ou senón, ou senón a que vence, este para, para poder descargar no Google, no Google Google Play. O xe, é que non vai faltar de nada, non? Entón. Non vai faltar de nada. <laughs> e non sei eu se, lleu, se ver na carreira todos os corredores aí co... Dándole o móvil para ver Sotando sí, dando o móvil non sei. <laughs> non sei se terán moito tempo de correr e ir mirando no, ver, amor, pero... Cá, cal foi a experiencia do ano pasado? Porque, como dicimos, xa comenzastes con esta idea na, na anterior edición, Que conclusións sacastes ou que vos comentou a xente? Eh, a verdad que moi ben, no ano pasado o único problema que tivemos foi que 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 o presentamos un pouco tarde con respecto á carreira, a última semana. Eh, esa eh, esa a pesar a pesar de eso, tivemos pois pues, moitísimas moitísimos mensaxes de xente que nos que nos animaba, que nos dicía que estaba bastante ben, incluso em eh, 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 que este ano que este ano puxemos, eh, puxemos en marzo. Por eso dende obvio ten unha é unha liña que queremos seguir porque o xo, consideramos que, que, que non somente os senón todo o mundo se pode beneficiar deste tipo deste tipo de ferramentas e que bueno, xa o ano pasado tivendo o polo tivo este ano intentando que fose pois dous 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 semanas antes ou tres semanas antes da carreira, pois pues, bueno, creo que pode ser bastante bastante beneficioso para todo o mundo. Bueno, pois pues avisamos que xa des poden andar consultando este visor, non sei a xente que está acostumbrada a ir a, a carreiras este tipo, se xa coñecen outras experiencias deste, deste tipo, vos sabedes se se, se fai en outras carreiras, sí. Si. tomastes algún exemplo de algunha outra prova? Bueno, evidentemente, internet é moi amplo, é, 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 decir, é falar de, to, de todos os, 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 os proxectos é, é complicado, non? O que si sí é certo é que hai, é, que hai aplicacións e que hai, que hai webs que permiten crear rutas ou crear, ou crear puntos en determinadas zonas, pero, sin embargo, unha, un, un, un proxecto tan concreto é difícil de atopalo, porque o proxecto está creado para, para carreira pedestre, E as, as, funcionalidades son feitas para, para a, a carreira pedestre. Moitas veces eh, em, a rede nos ofrece moitas, múltiples, múltiples posibilidades para poder, para poder facer o mesmo, o mesmo traballo. Creo que todos, que todos sabemos de alguna web que ten incrustado un mapa pois, pues, dun punto, un mapa dunha, dunha ruta. Non? Pero dende oito que consideramos importante é ter un conhecimento concreto do territorio de estudo e dos datos de estudo que estes a facer. E nos como santiagueses pois, pues, ponemos en valor eh, o conhecimento que temos da pedestre e de todo, e de todo que a, o que, bueno, o que a rodea. Non? E cando facemos o tipo de traballo intentamos sempre rodearnos, pois de sempre que teñen un conhecimento do territorio. Por que te decidides dende, óbvio, implicarvos desa forma na na carreira facer este este visor. Bueno, xa xa comentaba que unha liña que que intentamos seguir, este tipo de visores, eh, irnos de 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 grandes de grandes aplicacións tecnolóxicas, e de grandes proxectos empresariais, ir un pouco o que o que a visores un pouco máis pequenos no que no coxeadaan se implique, no coxeadaan pode haber o día a día, a evolución das súa, pues, de eventos deste tipo como a carreira ou simplemente eventos paisaxísticos ou culturais, non? Por iso dende eu xa eh, xa apostamos, xa apostamos dende do principio por este tipo, por este tipo de aplicacións. E logo ser o ser o ser santiagueses, o ser de nacemento, consideramos que a carreira non é, non é un mero acto deportivo, non? É, unha, é, un, é un disfrute social, é un, é un día no que, no que todos en Santiago pois disfrutamos, disfrutamos ese día, dende pequenos xa te, xa falan no instituto ou no colexo de intentar acabar, de intentar facer a carreira, cando eres mador, pues, pois, tes, os, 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 propios piques cos teus, cos teus compañeros para intentar chegar, chegar o primeiro. Non? Entón, por eso, intentamos implicarnos dentro, dentro do que, dentro de que os santiagueses pues, pois, poden beneficiarse. Unha vez que remate a proba, cando xa se celebre ese domingo 26, que pasa con este visor? Queda operativo, podes seguir vendo sí, sí, cal foi sí, ese trazado? Eh, si, sí, a idea a idea é que se manteña que se manteña un tempo, o ano pasado tívemolo tívemolo bastantes eh bastantes bastantes veces, porque hai xente que non apedeste non a prepara eh unha semana antes, non? A xente que lle gusta facer, facer a, intentar facer a carreira, non? Entón, bueno, vamos a intentar eh, dar unha volta, meterle máis información, e eh, modificar, modificar, e eh, modificar cousas para que despois da carreira a xente tamén tamén teña, teña posibilidad de utilizarlo eh, non somente como un visor da carreira pedestre, senón incluir outra serie de rutas interesantes en Santiago que, bueno, non que somos de aquí sabemos que son interesantes para poder, para poder facer ou para, ou para visitar. Eh, eh, bueno, tamén meter, meter outra, serie, outra serie de datos de interese. Bueno, xe xa que leva o seu traball pero logo hai, que sacar rendemento, non? Sí, non no se queda nunha simple no. aplicación para un día. Non, non, isto sempre é un, un, un movimento, non? Isto eh, é, eh, é un proxecto que ten de idea, idea de futuro, é eh, un proxecto que ten, neste caso, a eh, funcionalidade que repede para que xente se beneficie e eh, que vai evolucionar en que todos os entegueses pois pues, poden beneficiarse deste de tipo de aplicación, se podan ver pois pues, rutas que interese, rutas como pode ser por Osarela, ou mm. eh, fai pouco a finca dos piños, pues, pois ese tipo de cousas vamos intentar facer algo, facer algo tamén nese, nese camiño. Bueno, ademais, máis tedes bo material, porque en Santiago hai bastante zona verde, bastante sí. ruta que, que facer, non sei sé si se xa tedes todas ben controladas. Sí, temos todas ben controladas, temos todas controladas. en Santiago eh, somos, somos privilexiados nese sentido, non? Temos, eh, ou agora que tivo un rapaz fai pouco, pois poder pasear con el pois, de rutas do Xarela, Polo Alameda, eh, a, zona, a zona do Finco Espino, comentamos, incluso mm. a zona que temos aquí detrás da, da, do Gallás, son zonas moi, moi, moi bonitas, entón por eso hai que intentar que tamén o cidadán e tamén os antegueses eh, poden ter un achegamento a esas rutas, non somente dende, dende un panel ou dende, ou dende un PDF que poden descargar, senón tamén dunha maneira máis viva, non? que podan eles participar deso, dende o seu móvil, dende, dende o seu ordenador, e, e bueno, neste, neste caso, na carrera de pedestre, pois pues poder, poder, poder axudar a, a, a fazer a mellor. Bueno, vai haber que ir falando co Concello, para que, para ver se podes facer unha colaboración, xa bueno, deixo eu <laughs> caer así <laughs> por aí. Moi ben, moi ben dicado. <laughs> a mayor también, ¿no? Convén así sí, sí. trabajar un poco a ese nivel. A ese nivel. Si no, no vamos desde sí. luego. No, no estamos abiertos trabajos en, en consejos. hicimos algún también, porque mm. bueno. eh, consideramos neste sentido que o cidadán, o cidadán do dos bueno, dos, dos concellos son os que teñen a posibilidade de poder de poder beneficiarse ao final, alguén de Sevilla moi poucas veces vai entrar na carrera de pedestra aquí en Santiago, seremos, <laughs> seremos os santiaguesos que intentaremos, que intentaremos beneficiarnos dese, de de tipo de cofres, por eso que nós no, estamos abertos a moitas posibilidades. <laughs> bueno, xa para rematar e, e, deixando da carreira que xa temos ben aclarado non sí, que outro proxecto nos poderías destacar dentro do, do traballo da, da tua empresa? Pois pues, agora mesmo estamos trabalhando nun palame de Santiago que muy interesante que intentaremos poner en marcha antes de, antes de la próxima primavera intentamos ponerlo en marcha ahora pero eh, leva consigo un, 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 una serie de fotografías e bueno vamos a intentar que estén que queden bastante chulas que nos va a permitir eh, eh, localizar árbol a árbol eh, a la mesa de santiago saber saber dónde eh, está onde, qué árboles cada uno eh, poder localizarlo en un móvil eh, vamos a intentar hacer una cosa muy chula muy chula ahí para que bueno para que todos los santiagoenses el eh, asiento de, de foral se pueda se poda beneficiar en ese, en ese sentido y e luego sea, a nivel autonómico pues bueno outros proxectos un pouco máis grandes que intentaremos tamén que se vayan adiante con temas de patrimonio, con uh -huh. temas tamén un pouco con, con, con asociacións culturais, bueno, eh, pouco a pouco. <laughs> bueno, pois iremos nos enterando, de momento estaremos atentos a ese visor para a carreira pedestre. Eh, David, moitísimas grazas por eh, vir a Moitas grazas por invitarme. Noraboa por ese proxecto, por ese traballo. Grazas. E eh, nos voltamos xa mañan con outra entrevista neste espazo de Pregunto Iro. Graciñas por atendernos.